espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Benvidos á Caixa Negra da Nostromo. Hoxe un programa especial dende o vello cárcere de Lugo. Íamos a fazer o chiste de despois do programa especial de Rajón levaron os presos, pero por non guardar, merda xa o fixen. Acompáñame como sempre Fer Liñares. Hola a todos, bueno, moitas gracias a todos por vir. Eu creo que para que se note que en directo podíamos pedir un aplauso, mellor, de veña de... Hola, qué bueno. Gracias, non o merecemos. Fuco Lobán, Paco Cortés. Bo día, grazas a todos por vir. Estamos ademais a distancia na que mola facer estas cousas, que estamos a curta distancia, en proximidade. Se non vos molamos, tiradenos un zapato, o que queirades. Antes de meternos no tema serio que nos indica hoxe, que é falar de cine, hai que explicar no espazo no que estamos. Estamos no vello cárcere de Lugo, é unha cadea que funcionou como prisión dende o ano 1887 ao 1981, estivo en activo, e durante o franquismo tivo unha forte labor de represión. Estamos a falar de que nos momentos de máxima represión chegou a ter até 1000 presos, tendo prazas para 140 persoas. Era un cárcere mixto e, segundo a historiadora María Jesús Souto, chegou a ter 5000 presos ao longo de toda a súa vida útil. Dentro da provincia de Lugo temos outros espazos que tamén foron grandes represións durante o franquismo. O exemplo máis cercano é na localidade de Montecubeiro, en Castroverde, que houve 15 víctimas torturadas e asesinadas polo franquismo. A día de hoxe hai un monolito cos nomes das persoas represaliadas aí para facerlles homeaxe. Logo en chistes tamén, non vos preocupar. Escapar con seria. Outros espazos dentro de Galicia que tuveron gran represión durante o franquismo foi a illa de San Simón, que chegou a ter un barco prisión, que é unha das cousas máis animais que podes facer durante unha guerra, porque afinas a persoas dentro dun barco, nunhas condicións paupérrimas. Chegaron a chamarlle o cárcere máis encardizado por o número de persoas que chegaron a morrer aí. A Deputación de Pontevedra, xunto co Garaxe Hermético, que é un lugar onde a xente aprende a debuxar con Kiko da Silva, sacaron varias publicacións en canto a memoria histórica sobre o tema. Tamén estivo a Azucareira de Padrón, por onde pasaron 1700 persoas, houve cárceres en Rianxo, Lavacolla, etc. É unha historia viva que temos cerca e moitas veces non sabemos en que espazos do noso territorio, da nosa paisaxe, houve grandes cantidades de represión. Entonces, antes de meternos a falar do que nos gusta, que é o cine, pois era importante deixar claro que, neste caso, o Concello de Lugo invertiu en convertir isto en un espazo de memoria. Parte do cárcere vello está musealizado, por decirlo de alguna maneira, con exposicións permanentes. Hai unha exposición que son todos os nomes das persoas que pasaron por aquí. Hai outra que é a simulación de como sería unha celda con esas persoas dentro. E a día de hoxe funciona como centro sociocultural onde podedes ter como estas xornadas de xogos de mesa nas que estamos hoxe, porque non o dixen, porque isto estás a gravar dentro das xornadas de xogos de mesa e de rol da asociación A Mesa de Breogán, e teño que pararme a pensar, en a que son o presidente da asociación, teño que parar a pensar como se chama, e que acabamos de crear, e agora sí, vamos a comezar. Só me gustaría facer un apunte a eso, que estou moi de acordo con que son espazos desconocidos, empezando polo meu propio descoñecemento, porque teño que confesar algo, isto é 100% real. Teño un disfraz de preso no coche que decidín non poñer porque non sabía todo isto, pero antes de chegar aquí eu pensei que era unha cárcel legal. Tuven que tirar todos os chistes de que se che cae o jabón na ducha, tuvenos que desbotar tamén. Eu non están coñendo as cousas no coche. Agora entendedes por que Fer só trouxe unha páxina de guión, porque é a escaleta nova. A comunicación non flúe. Non é o noso, sí. Gústanos fazer podcast, pero nos gusta falar entre Bueno, eu quería facer tamén un apuntamento sobre todo o que dixo Paco, este máis un pouco serio, que
me congratula, ainda que non me gusta ese verbo porque me recorda el informal, especialmente pois iniciativas como esta que convirten lugares de memoria, aparte de manter evidentemente viva a esa memoria, valga a redundancia dos sucesos, tamén os convirten en espazos integrados na cidade, que teñen certos usos cotiáns, que a xente pode vir visitar. Eu creo que iso é unha forma moi interesante de preservar os recordos dos lugares e integralos na modernidade. Nese sentido, moitos parabéns Concello de Lugo e grazas polo espazo. Bueno, entón, vamos a meternos xa en vereda. Paco, que película sobre cadeas nos trouxeches? Bueno, eu decidín afastarme un pouquiño do que podíamos pensar así de inicio, que podían ser películas máis realistas, máis costumbristas sobre a vida na prisión, etc. E collín unha na que, sin abandonar de todo ese camiño, optase no guión, en a novela na que está baseada, por, digamos, perdónenme por favor os fans da literatura latinoamericana, integrar un poquinho nunha línea de realismo máxico, é dicir, desto da pequena fantasía que hai nas cousas cotiás. E vou falar da Milla Verde, sabedes, unha película do ano 99, dirixida por Frank Darabont, e baseada nunha novela de Stephen King. Como non, se digo baseada nunha novela de Stephen King, probablemente non saibades de que estou falando, porque como hai 50.000 películas baseadas en novelas de Stephen King... Todas pasan no mesmo sitio. Todas dos no mesmo sitio, non? Non, se fora escritor, todos sigan pasando en Tría Castela, tamén cho digo. Claro, faríase aí unha historia de, bueno... Payasos en Tría Castela, coches poseídos en Tría Castela... Unha película steampunk que hai en Tría Castela, con Tría Castela Norte, Tría Castela Sur... Maximum Overdrive en Tría Castela, con o tractor que se revela. A rebelión de los máquinas. Bueno, volvamos a Milla Verde, que estamos falando de cárceles. Bueno, pois a Milla Verde é unha película ambientada na Gran Depresión. Na Gran Depresión non é final de mes cando non te chega por gastos varios. A Gran Depresión é un período histórico no que Estados Unidos, sabedes, despois de que a bolsa fixera crack no ano 29, ao mellor vos sona que a bolsa fixera crack algunha vez máis no 29, pero bueno, vamos a ir así a máis antiga. Estados Unidos entrou nunha época de recesión moi forte, da que non saiu ata o New Deal, e durante ese tempo é cando se fala da América pobre, dos Estados Unidos pobres, nos que realmente aínda non son a potencia mundial que serían despois, aínda non foi a Segunda Guerra Mundial, aínda non controlan medio mundo. Digamos que son as súas horas baixas. En esas horas baixas había, a verdade que isto non o mirei, pero supoño que un índice de criminalidade moi alto, e supoño que as cárceles estarían petadas, e que sería unha etapa en xeral bastante pouco agradable para vivir nese país. Aínda que se comparamos o que pasou nos finais dos anos 30 en Estados Unidos co que pasou en España, pois se cadra aínda con todo, aínda bebendo licor destilado feito nunha bañera e morrendo quedando cegos, con todo seguramente viviran mellor que os nosos avós. Bueno, pois nesta época, na Gran Recesión, na Gran Depresión, a película está ambientada nunha cadea, concretamente na Milla Verde, chamase a Milla Verde porque está ambientada no bloque dos condenados a morte, que todo chan é verde, e supónse que a distancia que separa a zona de celas da zona onde se aplica a pena de morte, que neste caso é unha cadeira eléctrica, é o que lle chaman a Milla Verde, porque ese pasillo longo verde que é o último que ven os condenados antes de morrer. Os protagonistas desta película é un reparto bastante coral, encabezado por Tom Hanks, e son tanto os presos, os guardiáns desta zona da prisión, como os presos que están nela. De feito, unha película, eu comentaba aí cos compañeros vindo pa aquí, que é curiosa porque como que se move entre varios xéneros distintos. Porque unha película é moi coral, na que se amosan as relacións humanas, incluso as relacións de amizade e afectivas entre os gardas, pero tamén entre presos e gardas, entre os propios presos, sí, é como unha visión moi humana. E, sin embargo, vai saltando de xéneros, refírome, porque ten momentos moi duros, moi tristes. Ao final, unha película ambientada nun corredor da morte na época económicamente máis jodida da historia dese país, pois, evidentemente, non pode ser unha historia moi alegre. Sin embargo, sí que está salferida de pequenos toques de humor, incluso de comedia, que momentos moi tiernos. Claro, teatros cómicos. Sí, en momentos nos que incluso a banda sonora toma así ese aspecto como de contrapuntos para exacerbar a comicidade das situacións. É moi curiosa. Pero, sin querer facer moito spoiler... De que vai? Claro. A vida destes gardas e destes presos cambia cando chega un novo preso que é un afroamericano xigantesco de 2 metros e pico,
Mítico actor, ademais, non? Michael Clarke Duncan, que este foi o seu papel máis mítico, que ainda que despois falaremos de caras coñecidas desta peli, que chega a este bloque e é unha persoa así un pouco calada, tal, está acusado dun crimen horrible, está acusado da violación e asesinato de 2 nenas pequenas. El, digamos que en principio interacciona moi pouco co resto, danche a entender que ten un coeficiente intelectual baixo. Por certo, algo que sucede con varios dos presos desa película é crudísima. Varios presos que están aí, daste conta perfectamente que son xente ou que as súas capacidades mentais alteradas ou xente con coeficientes moi baixos, é dicir... Bueno, pero eso é algo que pasa moito nas cadeas. Claro. Pero digamos que unha das cousas que che quedan claro cando ves esta película, incluso dá unha pouca de rabia, sin querer facer moito spoiler sobre o que sucede máis adiante, porque dis, boa parte destes presos probablemente con técnicas de criminalística moderna non estarían presos, porque hai algún deles que resulta demasiado evidente que non tiña que estar aí, que subera análisis de ADN, subera... A ver, ente pillado porque era un negro grande. Porque atoparon Era un negro que non se podía defender por temas legais e en riba tamén por ter unha discapacidade intelectual, non? Digamos que o elemento fantástico da película ven dado por unha especie de don, que no que tampouco vou entrar moito, que ten este preso, e que cando os gardas empezan a dar conta de que o ten, é cando a película empeza a deslizarse para os terreos da fantasía, do sobrenatural de Stephen King. Non é unha película de terror, tamén hai que deixalo claro, é máis... Porque Stephen King ten como 2 moods principais, terror e fantasía. Como crees ti que escribe Stephen King? Estás escribindo un libro de cárceles e ai, hostia, que son Stephen King. E chega un mago... Porque ademais a peli, bueno, a peli dura 3 horazas, e ata que non empeza a haber fantasía, igual pasa 1 hora e media, quero dicir. Horas que daquela era moitísimo, porque a día de hoxe 3 horas durache unha peli de Batman igual. Sí, pero naquel momento é certo. Bueno, e non me gustaría comentar esta película sin destacar que é a película, eu vou poñer un récord con maior número de caras míticas secundarias que eu recordo nunha película cinematográfica, porque eu son un mítico, sabedes, un mítico meme de Leonardo DiCaprio, una vez en Hollywood, cando fai así pa pantalla e sinala como ese soy yo, tal, bueno. Pois eso con todos, mira. Pois ese mítico rollo de é como a peña cando ve Titanic e ve as 2 torres e se dá conta que o capitán do Titanic e o rei de Rohan son a mesma persoa e todo o mundo fai como, oh, pois na Milla Verde Hostia, non me digas que son a mesma persoa. son a mesma persoa, Paco, sí. Cando dixetes as 2 torres, pensei que ibas a falar de outras 2 torres. No, hoxe non viñemos facer apoloxía de ningunha clase de actividade delictiva. Bueno, pois nesta película eu detectei os seguintes rostros secundarios míticos. David Morse, do que tamén aparece é un mítico señor con cara de bonazo que fai de secundario de 50.000 películas aos 90 e que tamén aparece na segunda película que falarei hoxe. Michael Clarke Duncan, que é o que interpreta a esta persoa que ten este don que é metido na prisión, que o que dicía Fer, que é realmente un actor moi mítico, pero empezou a ser moi mítico a partir desta película. Eu, para min, asocio esta película e é unha comedia que me fai moita gracia dos anos 2000 principios con, como se chama de Friends que morreu? Matthew Perry. Con Matthew Perry e con Bruce Willis e con este home que se chama Falsas Apariencias, que é así unha comedia mafiosa bastante graciosa, recoméndola. Tamén está Barry Pepper, que é un señor que viñera de facer unha película con Tom Hanks o ano anterior, en Salvar o Soldado Ryan, era o francotirador mítico do grupo, e este é un dos guardias de prisión. Tamén está Doug Hutchinson, que o seu nome non vos dirá moito, pero se hai algún fan de Expediente X na sala, e Eugene Toomes, que é un dos villanos máis míticos é o mutante, o que está cada varios anos hibernando e despois reaparece e empeza a cargarse peña, tipo It, pero en Expediente X. Despois está Michael Jeter, que, por exemplo, era un dos mercenarios de Jurassic Park 3, si son referencias moi persoais, pero para min un señor mítico. James Cromwell, o alcaide da prisión, que algúns coñeceredes como o granxeiro de Babe ou Porquiño Valente. Buah, molaría moitísimo que de repente apareciera o Porquiño Valente, sabes? Pero hai é o coche e é o coche do Porquiño Valente. É unha peli con animais, hai un rato. Tamén hai que dicir que o teu baremo para considerar alguén mítico está bastante baixo, non? Pois espera que aínda non rematamos, Tamén aparece o porteiro de la que se avecina. Gary Sinise, que vos sonará de CSI Nova York, espero, e era o teniente Dan en Forrest Gump con Tom Hanks tamén. É unha peli na que hai moitos secundarios de outras pelis de Tom Hanks, o cal tamén o fai divertido porque como Tom Hanks vai cun séquito facendo cine. E tamén está o nome tampouco vos sonará, pero hai no que mencionar porque este podcast se chama A Caixa Negra da Nostromo e o que fai de bedel da prisión é Harry Dean Stanton, que era un dos pasaxeiros da Nostromo na película original. Se sabedes que película é, non a vou citar, pero sabedelo, non a cito por non romper a maldición do podcast. E tamén está William Shatner,
que é o pai das nenas, que é o malo de Die Hard 2 e que ademais é un dos protagonistas dun telefilme excelente, vou recomendar un telefilme que se chama Cabaleiro Diablo de Historias da Cripta. 5 minutos máis se falas de un que sae comprando yogures en Ace Ventura atrás da... Estou ignorando varios secundarios que aparecen tamén en Die Hard with a Vengeance, ou seja, Die Hard 3, pero xa non o vou mencionar para non estenderme moito. Bueno, Fer, tú que nos traes? Bueno, pero comentaredes algo da peli, digo eu. Sí, non, o que, sobre esta peli, quería decir, a min gustame moito a peli, ainda que é verdade que se fai un pouco longa, gustame moito como é narrada por o personaxe de Tom Hanks, a min molame moito unha parte na que o tipo é, bueno, pois como un home de lei, non destes policías super rectos, non sei que, é unha parte na que ten unha conversa ca súa muller de cara a cando empeza a ter interacción con este preso e ve que é unha especie de home santo ao final. El di algo de tanta xente que teño levado a morrer a silla eléctrica, este é a primeira vez que estou tendo a sensación de estar a cometer un pecado, non? Que a día de hoxe igual vemos isto como unha parida, pero para un home dos 60 cristián daquela época pois era algo moi serio. E quería comentar tamén que é un tropo da narrativa americana o tema, e xuro vos que este concepto non o estou a inventar agora mesmo polas risas, pero chámase de Magical Negro. Teño aquí escrito. Así, Negro máxico. Pois se queres No, pero como señalabas o papel... no, Claro que sí. Pois comenta ti se queres o do... No, cos negros nas películas americanas teñen poder. É moi mítico de... Mira Candyman. Candyman aparece e dice, vas morrer porque hai unha lista de morto. E o seu papel. Achégate un pouco ao micro. Perdón. Candyman aparece e dice, che, mira, estás na lista de morte, vas morrer. É o seu poder. Explícache como matarme. Pero, Candyman, que tamén é o enterrador que sabe todas as leis da morte en Destino Final 2. Eu que digo, o seu papel é o negro máxico. De Destino pero Final. cousas como Bagger Vance, este que era o Cádiz que che ensinaba a xogar o golf, aunque chegaba a Will Smith, che ensinaba a xogar o golf. Ese tipo de cousas pois é algo moi mítico da... A min desta peli gústame unha escena, bueno, gústame moitas escenas, pero a que destaco é no momento no que os funcionarios deciden coller ao negro, sacalo da prisión e levar a ver unha película. Non sei se... Bueno, eso decide o negro, é o que lles pide como último... E a película é Aquí viene con Demor. Bueno... É unha peli que está moi guai, moi recomendable. Seguro que xa vistes, eu non a vi hasta esta semana, porque vou así... Estou me poñendo o día con a 99. E a peli empeza e acaba co funcionario mexando mal. Mención especial cando falo de que a peli ten momentos cómicos, hai un tío que quere cambiar de traballo, quere empezar a traballar en vez de guardia de prisións, guardia nun manicomio. Entón está estudiando. Pero non está estudiando, está co libro así, e dentro do libro ten un cómic guarro. E me fixo moita gracia porque como que cousa tan opositora, non? Ese serías tú ca Switch. Aí sí que fixeches como Leonardo DiCaprio. Bueno, Fer, tú que nos traes? Eu vou falar de dúas pelis nunha, porque vou falar dunha peli antiga e máis do seu remake. A peli antiga chamase El Rompehuesos, é unha peli dos 70, que é unha peli na que sae o home, o señor que debería salir en todos os anuncios de colonias para home, non? Que é Burt Reynolds, non? Un dos mellores bigotes da historia do cine. Un gran bar. Oi, bigotes no cine sería un peliculón. Bigotes no cine, hai que anotalo aí para o seguinte, un bo bilotón. Eso non dá por de verdad. Burt Reynolds é un quarterback de fútbol americano, da NFL, non? Moi afamado, moi crack aí dos deportes, pero que se ve metido nun tema de apostas, non? De apostas ilegais, entón que acaba no cárcere. Entón, claro, pero imaginade vos agora que meten eu que sei, a Cristiano Ronaldo no cárcere, non? Pois estarían todos tolos, así no cárcere, hostia, que vai vir aquí Cristiano Ronaldo, que sexe. Jesús Gil. Entón, claro, chego ao alcaide, non? Que é moi aficionado, e lle digo, pois mira, teño ganas de coñecerte, non sei que. E que aquí temos os guardias, que os temos aí metidos nun equipo de fútbol de empresa, non? Aquí, de os guardias da prisión. Guardias contra reclusos. Como unha liga de empresa, non? É como vai ser unha victoria cos nazis. Sí, estaba pensando. Exactamente eso. É como evasión e victoria, pero cos presos e con fútbol americano, en vez de fútbol normal. Non? Entón, o tipo di, oye, por que non me collemos aquí o equipo dos gardas e montas ti aquí un equipo cos presos? E botamos aí. Entón, seguro claro, que sale super bien. Entón, claro, a mí mólame porque vai o tipo como reclutando os presos, que ao principio din, nós non queremos entrar en paridas cos gardas, non sei que tal, pero ao final vailles pillando de... E non che jodeu cando o tipo este che pegou un porrazo, non sei que, sí, pois é o momento de jodelos. Mira,
Aquí podes darlle unha patada nos collos ao guardia. Exacto, e a min gustame moito isto porque apela a un concepto que me fascina que é os partidos de fútbol entre a Garda Civil e os xitanos. Isto é unha cousa que xa non se fai, eu creo, pero que tamén sempre me Eso fixo ser guave. Eso é unha cousa moi mítica de algunhas Sí, joder. partidos de fútbol entre a Garda Civil e os xitanos, como rollo de hermandade, non? Que aí podía haber unha leña, Desconocía aí esa... entraban os xogadores ao campo pasando por un arco de metais. Aquilo era... Agora sabemos que en Tria Castela non había ese tipo de... O máis parecido a eso é cando xogamos a rugby no meu colexio maior e tiñamos un amigo noso, un saúdo a Juancho. Pois Juancho, íbamos a xogar contra un equipo de americanos e nadie lle explicara a Juancho que hai contacto, pero ten os seus límites. E Juancho viu ao americano, meteulle un patadón na barriga para quitarlle o golbo. Joder, macho. E expulsaron. Pero eso era kick fútbol ou como era o tema. Pero... Eu vi xogo que se chamou Red Card, que iba a... Bueno, continúa, por favor. E despois fixeron un remake nos anos 2000, diredes, en Bar Reynolds. Pois non, con Bar Reynolds tamén. Nunca temos suficiente para Reynolds. Tamén estaba Bar Reynolds. Non facía de quarterback xa, porque polo que sexa, pois non estaba home. Que, bueno, onte ainda se veu de hostias Mike Tyson con youtuber con Jake Paul, pero bueno, Bar Reynolds non estaba pa esas. Así que él era como un preso maior do cárcere e facía un pouco como de adestrador, non de patrón. Pois hai que dicir, a Bar Reynolds gustoulle tan pouco o remake que dixo quitademe dos créditos que eu non quero ter nada que ver aquí con isto. O papel... E poñedeme en pospro unha careta. Se vos tiverades nos anos 2000 que sustituir a Bar Reynolds por outro actor, a quen meteríades? A Bud Spencer. Bueno, nos 2000 xa estaba facendo o anuncio de Bancaja, Bud Spencer. Estaba xa un pouco... A ver, estou aí entre Bruce Willis, Jason Statham e... non sei. E Chuck Norris. Pois efectivamente Adam Sandler meteron a facer o papel de Bar Reynolds, que é un quarterback, Adam Sandler, e dixeron, e a que metemos de presos? Pois colleron os do Pressing Catch, os da WWE, non? E meteron os pa dentro. Entón que está aí preso o Gran Khali, o Stone Cold, Steve Austin. Dime que en algún momento aparece unha silla e lle espeta a alguén. Pois non me acordo. E sabedes tamén quen sae? Sae o cómico que lle meteu unha hostia a Will Smith. Chris Rock. Tamén está nesta peli, non? Quen gaña en reparto mítico? Agora é Foucault. Home, Chris Rock tamén salía en Arma Letal 3. Está ben que o comentes, porque eu traigo unha que tamén ten reparto mítico, pero galego. Ui, a ver, Eu traigo vos O lápiz do carpinteiro, do ano 2003. Unha peli dirixida por Antón Reixe, en base a un texto de Manolo Rivas, con Luis Tosar facendo de Picoleto franquista, Tristán Ulloa fai de Daniel da Barca, tamén sale Carlos Blanco, Manuel Manquiña e moitísima máis xente que non vou a listar, pero se colledes os títulos de crédito, sí que estades facendo de pero con galegos. Pero eso, o sea, Manuel Manquiña, Carlos Blanco é unha comedia ou é seria ou... Non, é seria. Está ambientado pues, neste libro de Manolo Rivas e é dun preso político, Daniel da Barca, que primeiro está no cárcere da Coruña e despois acaba na illa de San Simón. Da que falei antes e da que salía moi pouca xente viva, tanto pola represión por parte do franquismo como por enfermidades derivadas do hacinamento e da mala alimentación. E de non poder dormir por las luces de Nadal de Vigo. Sí. No, pero eu de verdade que pensei que o chiste que iba a facer Fer era excelentes queixos. Bicho a expresión que dixen, aí ven. No, de feito hai un momento na película na que a moza de Daniel da Barca, cando se reúne con el dille, tráeme limóns, por favor, en cantidades grandes para todos os presos, porque están a morrer de, non me sabe agora o nome da escorbuto. Do escorbuto, exacto, e que lles faltaba vitamina C. Desta peli destaco varias escenas que para mí son epiquísimas. O máis épico é que ao principio están todos moi tranquilos no cárcere porque pensan que o levantamento do 36 vai a ser algo super puntual, que se van a poñer a ben con hazaña e todo vai ir ben. Spoiler, no, eso non pasa. Eso non pasa. E esa tranquilidade pásaselles cando empezan a saber que están a haber paseos e que hai xente que está sendo retirada da cárcere e que non vai a aparecer. Hai unha escena que tamén é moi mítica desta película e é nun momento dado cando xa ganan a guerra, están nunha misa celebrando que ganaron a guerra e os presos políticos están na misa, atendendo a misa do cárcere.
e empezan a tusir en masa para tapar esas alobanzas a Franco, hasta que os franquistas empezan a cantar o de España una, España grande, e cando chegan ao libre todos os presos a unha berran libre. Hai outras dúas escenas míticas, unha é cando están no patio da cadea e se poñen a cantar unha habanera, que é esa ruptura máxica que tú dis que pasa na Milla Verde, no Lápis do Carpinteiro pasa cando están todos no patio aí cantándose con un bidón de lume e tal, e un deles empeza a cantar unha habanera e fai aos presos dicir, vale, vos sodes os trombós, vos sodes tal, e imitades unha orquesta. Despois pasean, pero bueno. E hai outra con Tosán, que hai un debuxante, por eso se chama o Lápis do Carpinteiro, hai un debuxante nunha das telas que fai un dibuixo super chulo do Pórtico da Gloria. Luís Tosar di, sí, estuve 2 veces de pequeno, enseñaron e tal, e confisca o dibuixo. El dille, pois vou volver a facer un dibuixo. E dicelle, pois vou cho confiscar. E o debuxante acércase a él, señala a cabeza e dice, o seguinte dibuixo vou cho facer aquí, señala a testa, e non o vas a poder borrar. Paseano, pero vaise a acordar do debuxante durante toda a película. E, bueno, este é unha peli que se fixo no 2003, que a min marcoume bastante a adolescencia e que quería reivindicar porque nesta película salen esas dúas cadeas e se fixa moito no da illa de San Simón. Non fai alusión a ese barco prisión, pero bueno, é bastante bueno, se vos a vístedes. Pois a verdade que non, eu cando comenteches que íamos falar desta, eu tuve un momento de cruce de caras, o que dixen eu, cando van ao cárcere, no Lápis do Carpinteiro, aí hai o mestre con Neno, non? Que eu estaba confundindo ca lingua das bolboretas, tío. Que é bastante coetánea. Sí, a ver, é o mesmo rollo, ademais, é o mesmo autor ao relato orixinal, porque Lingua das Bolboretas non é unha novela, é un libro de contos e a película está baseada en 2 distintos que os entre. Xía chamase Que me queres amor, penso. Sí, exactamente. Que é ese amor. Ben, Paco, tú que máis trouxetes? Bueno, eu vou romper así un pouco o mood de pelis así, unha peli seria como esta que trouxeches e tal, vou falar dun placer culpable, todos sabemos o que é o placer culpable, que son nada. Que son esas películas ou esas cancións ou esas obras de arte en xeral que sabedes que técnica e formalmente non deberían parecervos a hostia, pero sí que vos parecen. Porque, a ver, sempre falo de que eu teño unha lista de películas de acción boas dos anos 90, na que nunca incluo esta, aínda que probablemente esta sexa a que máis disfrute se acolle un día pola tele empezada. Vou falar de The Rock, a Rocha, de Michael Bay, 1996, tamén coñecida como spin-off de James Bond, e supoño que entraremos a debater este punto. E diredes, pero unha peli de acción dos 90, que non estamos falando de pelis carcelarias. Sí, porque a coña desta película é onde está ambientada. Supoño que todos coñecedes a prisión de Alcatraz, unha das prisións máis famosas de Estados Unidos. Sobre ela hai películas moi míticas do xénero carcelario, Como La Roca. ou O home de Alcatraz. E A Rocha é unha película que se fixo xa na etapa na que a prisión está pechada. A prisión leva moitos anos fora de servizo, pero é visitable, é unha atracción turística que a xente pode estar nunha illa no medio da bahía de San Francisco e a xente pode ir ali a e tal. Exactamente, como ir a Sálvora ou a Ons, pero Ou a San Simón. ou a San Simón por Alcatraz. E San Simón non me dou conta, supoño que sí que é visitable. Bueno, ten as súas peculiaridades, ten un recinto que foi esa prisión, antes foi leprosería, sí, e agora creo que a Xunta o usa como unha especie de espacio de creación ou... Bueno, na página web da Illa de San Simón explícache para que usan eso. Non poderíamos tampouco, antes de continuar coa Roca, deixar de recordar que a Illa de San Simón tamén está moi ligada á literatura medieval galega porque é o centro da cantiga que é a da Illa de San Simón, claro, que non sei se probablemente sexa das referencias máis antigas que hai. Sexa do único que me acordo de primeiro de bacharelato de lingua galega. Bien, pois tamén acordarse de algo polo menos. Bueno, pois na Roca, esta prisión hoxe convertida en atracción turística é secuestrada por un grupo de militares de élite dos Estados Unidos rebeldes que se están enfrentando ao goberno porque consideran que están mal pagados, que non se están recoñecendo adecuadamente os dereitos e as viudas e tal, os dereitos da xente, dos familiares de soldados mortos en misións estadounidenses, habitualmente misións secretas e tal, mítico rollo de goberno de negará todo o coñecemento e tal, pois fano como para reivindicar esta xente.
O que lidera o grupo é Ed Harris, actor moi mítico tamén. Ahora está un poquinho máis a capa caída, pero nos anos 90 era como un dos pesos pesados de Hollywood. E como secuestran a prisión nun momento no que hai un grupo de visitantes bastante grande, polo cal teñen un montón de reféns, e ademais teñen un arma biolóxica que roubaron unhas instalacións do exército, que son como unhas esferas verdes que se estoupan, soltan un gas terrible e la palmas, basicamente, e amenazan con cada hora, aterrorizábame. que cada hora ou cada 2 horas, non me acordo como é a ameaza, dispararán un misil cargado de esas mierdas contra San Francisco, unha das cidades máis poboadas dos Estados Unidos. Facendo un chiste cos Simpsons, seguramente Fidel Castro podría señalarlles a que punto exacto de San Francisco dispararon os misiles. Claro, que naquel momento non lles facías un favor a Estados Unidos o destruías, non? Naquel momento querían mantelo, non era... Ben, pois como o goberno se ve desbordado, deciden chamar a alguén do que xa falamos nun anterior episodio e dicir a persoa que chamas cando realmente non tes outro puto recurso, que é Nicolas Cage. Hombre, efectivamente. Entonces Nicolas Cage é un axente do FBI, super melómano dos Beatles, é unha cousa que me acordo Nicolas desa Cage peli. cando estaba no seu mellor momento. Claro, nos anos 90, cando Nicolas Cage era alguén. Bueno, pois chámano en plan, mira, eres un axente do FBI, sois super experto, creo que é experto na guerra bacteriolóxica, de feito, por eso chamas. No gas que chungo. No gas chungo que está en esperas. Hai que- Está el gas en esperas. Sobre Nicolas Cage, hai que recordar que o ano antes desta peli gaña o Óscar a mellor actor. Sí, que cero pollas con Nicolas Cage. Quen pode facer de axente que pegue tiros aquí? O gañador o Óscar, non? É unha Por cousa... facer de borracho. Sobranme os caros. Pero claro, Nicolas Cage nesa peli é un experto en guerra biolóxica, pero non ten nin puta idea de que é algo. Nunca pegou un tiro. Entón din, hostia, necesitamos a única persoa que coñece esa prisión como a palma da súa man. A única persoa que deu escapado de Alcatraz. Que curiosamente, despois de cazaban outra vez, é un axente británico que vive desde aquela noutra prisión condenado a cadena perpetua, que está interpretado por Sean Connery. E sobre isto hai que destacar que moita xente son eu e algún amigo máis, defendemos que esta película é un spin-off non recoñecido de James Bond, porque este axente secreto, ainda que ten outro nome, para min é o James Bond das pelis clásicas de James Bond, que simplemente estivo preso moitos De anos. feito, cando digo o nome que lle poñen nesta película, tose un pouco para ocultarlo. Pois a este axente, a James Bond, a non sei que Mason, Sean Connery, ofrecenlle a liberdade a cambio de que conduza un equipo de marines a entrar en Alcatraz, acompañados por Nicolas Cage, para poder salvar os reféns, e sobre todo os reféns dalle máis igual ao goberno. O goberno que quere é desarticular os misiles, porque claro, os misiles os tiran contra San Francisco, pois unha cousa que che morra 300 reféns, de outra cousa que che morra pois media cidade. Pero que pasa? Como Vai sempre, bien, vi todo e xa está, non? como sempre pasa en Hollywood, hai algo que sale mal, e entonces este equipo de marines dura menos que un caramelo na porta dun colexio, e queda no cargo da situación James Bond, alias not James Bond, e Nicolas Cage. Nicolas Cage. Claro, a mí unha cousa que me mola moitísimo esta peli é que nese momento not James Bond fai algo que eu que faría nesa mesma situación. En plan, pois mira, eu pírome porque aquí xa non hai nada que xa non teño nada que facer, ou agora ninguén me está vigilando, levo 30 anos nunha celda, pero Teño mira, moito lío mañá, teño que... pero bueno, por cousas varias mantense na misión e a película continúa a partir de aí. É unha ensalada de tiros, acción, a ver, é Michael Bay, quero dicir, Unha maravilla. Transformers, Armageddon, imaginade que tipo de película é. Pero é moi divertida, tío, moi Desta peli divertida. quero facer un comentario que chega un momento de temos que atravesar para entrar en Alcatraz e por eso levan a este vello, non? Que lle di, memoricei, porque hai unha especie de trampa. Hai un escape room para sair de Alcatraz. Memoricei as laparadas e as cuchillas que pasan por aquí, tiño na cabeza, vou atravesar. Perdón unha cousa, non hai un escape room, hai un entry room. O sea, hai o difícil é entrar. Non? Sí, porque además, sin que explique moi ben por qué hai unha zona de Alcatraz que é un túnel lo que hai chamas. Hai chamas e cuchillas. De vez en cando aparecen chamas. En plan dark. Entón, teno memorizada, como se fora bailando pals, atravesa as chamas e ábrelles unha porta que hai ao lado das chamas e ti dis, a ver, so de SWAT, tedes equipo. Eu creo que unha ganzúa ou explosivo termita na porta aforraban as chamas e sacara un vello dunha prisión. Pero non só eso, quero decir, o tipo memorizou todo iso e cando tivo que sair. E se a porta abre desde dentro, quero decir, non lle era mellor abrir a porta. Quero decir, pa que te tens que meter por onde... Imagino un mes memorizando das chamas. Pasa que non tedes ni idea de cárcel. A cárcel ten que ter unha zona de parrillada ali debaixo, non? Con as... É a saída de fumes das cociñas. Pero isto era moito das pelis daquela época, porque eu non sei se vos acordades da peli esta de Stallone, que quedan metidos nun túnel. Sí, pánico no túnel.
Pois isto tamén é un Peliculón. momento que atopan unha saída e tamén hai como ventiladores que van a toda hostia e che cortan en isto, pero por que poñen isto aquí, non? Sí, bueno, calquer día quedas entalado no túnel do Orrio e tamén para salir tens que esquivar ventilador. Ostras, tío, Bueno, Fer, que nos traes? Bueno, espera, antes, xa sabedes o que quero facer aquí agora que falamos da Roca, que eu quero reivindicar a Michael Bay. Eu son moi fan de Michael Bay e todo o mundo di, Transformers unha mierda. Bueno, sí, pero todo o demais, gloria, Armageddon, dos policías rebeldes, Dolor e Dinero, La Roca, e todo... Sí, a ver, o tipo, polo menos, sabes, está claro que ten unha idea de cine e é fiel a ela. E non viña da ambulancia, pero Ten iso me a hostia. Ten accións en TNT, a empresa que vende explosivos. Bueno, e outra cousa, non sei se hai algún médico na sala, pero se vedes esta película, por favor, nunca lle poñades a ninguén, nin vos poñades unha inxección tal como fan nesta peli. Que horror, unha pincha así, me cago en Dios, a miña só dábame unha... Sí, é Eu que prefería é unha cousa moi dos 90, porque en Pulp Fiction e aquí son as dúas películas nos que hai inxeccións nos anos 90 que non deberías inxectar. Bueno, ese Transpotting son as pelis con jeringuillas que non debes facer o que fan nesas películas na túa vida. En general, cando sale unha xeringa nunha película non debes facer. Fer, que nos trouxeche? Bueno, eu quero falar dunha peli que eu gustaríame que levantase desa man quen viu na tele Cadena Perpetua. David, non levantas a man, non diches Cadena Perpetua. Xa andas que facer pola tarde. Increíble, debe ser a única persona, bueno, A ver, todo isto foi unha excusa de Fer para facer interacción e que se vira que hai público. non se vai ver no vídeo, pero levanto a man todo Dios. Eu creo que estaría no... Cadena Perpetua estaría no segundo posto de peli que máis votan na tele solamente por detrás de Pretty Woman, eu creo, non... Aí deben de estar. Pero bueno... Duro duelo, Tiburón. Tiburón xa é moi de Non hai antes. tempo que non, xa, Pero é certo que Pretty Woman, tío, Bueno, pero de que vai? Bueno, esta é unha peli que a mí me gusta moito. É unha película dos 90 e vai protagonizada por Tim Robbins e por Morgan Freeman, que Morgan Freeman eu non diría que é o protagonista da peli, pero sí que ten moito tempo en batalla e máis un pouco o narrador, non? El contanos o que lle pasa ao personaxe de Tim Robbins desde a súa perspectiva. Tim Robbins é un home, pois, un home normal, pois casado, que el pensa que ten un bon matrimonio, un traballo normal, unha vida, bueno, pois tranquila. Un día chega a casa e doble tristura porque dase de conta de que a súa muller pois estaba con outro e en riba están mortos cando chega a casa, non? Pois que non é algo que é algo desagradable sempre. Chegar a casa e ter que limpiar porque todos están mortos. Entón, claro, cando hai unha investigación, pois acusan a él como que él por celos, non? Que matou a muller e máis o amante, pero é mentira, el non os matou, entón meteno, claro, un home que non era violento, que nunca tivo relación con criminais, pois é unha cousa pois doblemente traumática entrar nun cárcere no que vas ter que lidiar con este tipo de dinámicas de xente violenta e xente intimidante, todo iso. O que pasa é que cando chega ao cárcere ten uns inicios así, bueno, pois un pouco complicados, pero enseguida se fai valer pola súa intelixencia, porque ele é contable, é un tipo así de carreira nun mundo no que acceso igual aos traballos de formación pois era máis, non estaba tan espallado como a día de hoxe. Entón todo o mundo encontra certa utilidade, non, nel de traballos disto de, bueno, pois de facer contas con algo ou de cousas máis intelectuais como recomendarlle libros a xente, axudalos cos seus temas de pleitos que teñen e tal, incluso algúns presos failles de mentor, axúdalles a sacar o que sería o graduado escolar e cousas así. E isto é detectado polo alcaide. O alcaide ten aí montado un negocio no cárcere porque daquela, e non sei se sigue existindo, nos Estados Unidos había o concepto dos traballos forzados, non? Dos presos. E eso é rozando un pouco a man de obra esclava, non? Sale nos Simpson que recollen basura pola autopista. rozar, mergullar, rebozarse. Sí, un pouquiño, non? E o tipo ten monta... Claro, eles gañan cartos cas cousas que fan os presos, entón, digamos que gaña favores do alcaide, pois facendo... axudándolle a blanquear cartos destas cousas. Cousa que, bueno, que utilizará para negociar co alcaide, non, un pouco, pois a mellora de condicións pos presos, porque unha cárcere, pois, como moi abusiva e tal.
teño medo de que isto sexa un pouco spoiler, pero bueno, sinto David, é o único que non a viu, chega un momento que No que escapa. chega un momento no que o alcaide abusa de poder con el, precisamente por medo a que o tipo fale, non, de toda a trama que ten montada aí, e o tipo escapa do cárcere porque el ten, que me mola moito a fantasía, ten a fantasía de fuxir a México a un lugar chamado Zihuatanejo, que é como unha cidade ficticia mexicana, non? Na que se imagina, pois... Imagino o tipo buscando a cidade de verdad. No, pero- Ahora son libre de Cihuatanejo, por onde están? E os mexicanos todos cachondos. Ah, no, continúe. Pero o seu soño é, isto en serio a peli, o seu soño é ir a Cihuatanejo, mercar unha balsa e darlle paseos aos turistas. É un pouco... Hostia. Se tourist go home, daquela non, daquela... E o tipo vai conseguir fuxir do Oxi, coche. querería ser un nómada digital. No, hoxe compra unha furgoneta e leva as mochilas do Camiño de Santiago dunha etapa para outra. O tipo é moi mítico porque se veu referenciada en moitísimas series, nos Simpson e tal, como fuxe da cárcere, que el ten un póster na habitación. Sí, teño que facer unha pregunta sobre eso. Quen coloca o póster? Eu entendo que o póster, polo seu propio peso, É que está moi ben colocado. O sea, o tipo métese por un túnel, pero o póster na parede, visto desde fora do túnel, está perfecto. Quer dizer, non é rollo pues, a xe expresas. O Blutac, Eu, cada vez que vexo esa película, estopa a cabeza aí. Quen colocou o puto póster? non sei, a verdade, nunca pensaré, pero moi mítico ese momento no que chegan, cando ven que non sae, no momento que ten que sair da cela, e chega aí o guardia a ver que pasou, ven que está a habitación baleira, enfádense e tiran unha pedra, porque o tipo tallaba, gustaballe tallar e tal, tira unha pedra contra o póster e, claro, atravesa, pillanlle que está ali o túnel. por aquí en Videfruit. E o tipo fuxirá. Unha peli que me merece moito a pena, a verdade, gústame moito como fai ese retrato da vida no cárcere. Eu sobre todo acórdome moito dese momento no que chegan e lles botan o desinfectante por enriba, non? Que os poñen a todos en pelotas ali, fanos desfilar por diante das cenas e botanlles como unha especie de Solfata. proteja la vida de su lavadora con calgón, non? Aí de veña aí, encheros aí de cun polvo branco e E despois pasa o mayordomo co algodón, non? En plan, anos 90. non engaña. Sí, unha peli moi mítica que non podía faltar nesta escolma. Ben, eu traevos unha peli clásica do cine español. Estamos falando de Berlanga, estamos falando do Verdugo do 1963. É unha comedia negra que non sei como conseguiu esquivar a censura. Porque o contido do Verdugo é brutal. Creo que co tema este da comedia deron a metido doblada, porque o tema é o protagonista digamos que é un rapaz que traballa nunha funeraria. E como traballa nunha funeraria non dá ligado. E un día chámano para recoller un cadáver na prisión porque o Verdugo se cargou a un dos que tía axustados pa morte. E o Verdugo pues, fala con el e dille: mira, eu teño unha filla casadeira, nadie quere casar ca miña filla porque é a filla do Verdugo. Nadie quere salir tal. E ti tes unha funeraria e nadie quere salir contigo. Creo que faríades moi boa parella. Menudo capítulo de Quién quiere casarse con mi hijo, espectacular. Entón, emparellase, total, o Verdugo estáse para jubilar e ibanlle dar un piso por ser funcionario. Pero un funcionario que E agora recaneándolle o Muface. Claro. Que lles daban os pisos. Un funcionario que revisa as facían en peticións di, pero non che podo dar un piso porque ti vas te xubilar, este piso vai ser po seguinte Verdugo. Entón o tío di, vou ir ao no da funeraria, convencelo de que case coa miña filla e así temos o piso. Claro, o tipo que case coa miña filla se presente á oposición de Verdugo, que nadie quere ser Verdugo, teña a plaza, e malo será que teña que matar a alguén, non? Entón o tipo, bueno, va facendo comedia. Claro, porque nese momento, o sea, algo así como que nesa cárcel nese momento apenas se mataba xa, era como moi raro. 33, bueno, Sí, no, o sea, empezou o xente ata anos 75 prácticamente, pero refírome, supónse que iso era unha prisión non como unha provincia secundaria ou algo así, sí, que, era como que apenas non había moito trajín e levaba moito tempo sin matar o tipo. Sí, levaba tempo, pues eso. Había algún caso, pero
Estaba Claro. tiña que estar. Porque o tipo un pouco polo que acepta é porque ten a esperanza o protagonista de que realmente nunca lle toque matar a ninguén. Que é o verdugo de guardia, digamos. Pero Sí, non suele pasar. Mm. De feito, non sei se vides ver o Verdugo porque vos entra ahora a gana, pero Eu non creo que sexa unha peli que se estrague por spoilers. Non é unha peli de... o gracioso final do Verdugo é que o tipo, claro, vai estirando o chicle a ver se se libra, tal, e ves unha escena que é o corredor da morte e o que están levando pola forza é o Verdugo para que mate o tipo. De feito, comentaba Stephen que hai unha escena... Que a veces é o primeiro da película, é unha escena que a min pareceme brillante del verdugo, que é cando o verdugo vello ponse a defender o garrote vil como a forma máis humana de executar un reo, non? Porque el conta como... É que, mira, os franceses, ca guillotina, con que cara lle entregas ti a viuda o seu home en dúas pezas? É que eso non é... Desmontable. Eso non é... Marido descapotable. E os americanos aí que lle entregas logo unha churrascada de home ali, non sei que... Claro, é que hai Hai que preservar o cadáver. É que hai que dicir que o tema do garrote vil en España foi unha forma de execución prácticamente desde o século XVII e XVIII ata o tardo do franquismo. É dicir, era a forma de execución Sí, de feito, a última execución que houve, outra película, o que pasa que é un pouco máis aburrida, que é a de Salvador, o último preso político executado en España foi Salvador, e foi mediante garrote vil. Claro, o garrote vil, para que non o saiba, porque eu, cando lía garrote vil, pensaba que era unha tranca que se daba o garrote vil é un poste cun aro para meter o pescozo, basicamente rompense o pescozo por un sistema como de Pero con tuerca. mecánico, sí. O sea, é como se te aforcar. Enganchante ali, claro, e dalle unhas voltas a unha roda que che vai metendo como un tornillo. O tema é que che rompe o cuello e morres por iso. Pero sí que se presentaba como unha forma máis humana de matar, porque en principio era máis inmediata, pero non é certo, porque se o verdugo tiña pouca maña, sufrían. Pero vos dades vos conta que sempre que se mata alguén, sempre alguén argumenta que é a mellor forma, a forma máis humana, porque tamén pasa con, creo que a guillotina, tamén sempre como que, Bueno. ai non, pero claro, non sei, era a mellor forma, porque... Sí, que veña un tipo con un manchante ou machado, sí. se falla, se che corta unha orella en lugar de cortarche o pescozo, no. Pero... Sí, no, pero este debate teñen nos Estados Unidos co tema da inyección letal, en plan, no, aquí é a mellor maneira de matar a un preso condenado a morte que matalo. Tiñamos a silla eléctrica que fan no outro estado é moito peor. Teos da silla eléctrica, no, porque claro, cando poñemos as ponxiñas con agua na cabeza, morre antes. Que é o tema, por certo, da milla verde, que hai un guardia cabrón que non lle pon a esponxa un dos tipos. E iso sí que é unha churrascado. Pero bueno, eu recomendo moitísimo revisitar o Verdugo porque hai moita historia e moita cousa que lle colaron a censura nesta película. Sí, e eu creo que a mí é importante porque nós estamos acostumbrados a ver a pena de morte no cine nos estranxeiros, sobre todo en películas estadounidenses. Pero é importante pensar que hai menos de 50 anos en España, vai a facer xusto 50 anos o ano que ven, das últimas execucións, que decir, vivimos nun país no que hai 50 anos existía a pena de morte. Tamén é importante. E que neste país a pena de morte era para quen era. Bueno, claro, neste país é un pouco todos, pero quero dicir, o tema de... Sí, pero a pena de morte, as últimas penas de morte tiñan unha función política. Sí, claro. Non era que fixeras, eu que sei, que roubaras bancos, non. Bueno, mellor roubabas bancos, pero cunha función política. Eu creo que ni os estadounidenses se atrevían a eso, ¿eh? Hostia, aparcou en zona azul. En garrote vil. Bueno, eu, antes de que empecemos as cárceles guapas, Sí. teño unha mini referencia que me gustaría falar, que é de Modelo 77, unha peli do ano 2022 que reflexa o cambio, digamos, a transición nun ámbito que apenas foi explorado, que é nas prisións. Porque durante a transición o grupo coñecido como Copela, Coordinadora de Presos en Loita, loitaron por a amnistía de todos os presos políticos. E nesta peli está moi ben retratado. Ademais, nunha prisión que ahora mismo está cumplindo unha función moi similar a que está cumplindo Cárcere Vello aquí, porque a Modelo, dende hai uns anos, non me acordo agora exactamente, é un espazo que se pechou para os presos e agora é un espazo de memoria, onde os veciños de Barcelona e os turistas poden entrar
a ver como era a modelo, hai unha explicación histórica dos presos que pasaron por aquí, un pouco como estas instalacións. E nesta peli vemos como hai actores moi míticos tamén. Eu destaco a Fernando Tejero, que fai dun gitano que leva preso toda a vida e manexa o cotarro relacionado coa droga. Tamén sale o tema da droga nas prisións, o tema da droga nos comezos dos 70 en España. Pero é Tejero plan serio. Porque, É Fernando Tejero facendo un personaxe serio. claro, porque ese parece mítico personaxe de coña de Tejero. Por favor. Flipas con Que estaba pensando en Tejero. No. Flipas, eu vin esta película e dixen, joder, como se está perdendo un actor brutal en facer sketches para a televisión. Porque o tío fai de tío crudo, capaz de manexar o cotarro na prisión, capaz de levar todos os... É o típico veterano que leva a mafia dentro da prisión. Tamén sale... A ver, nesta mesa non necesitas defender a Fernando Tejero porque somos fans dele. Fermín Trujillo. Cero problema. Javier Gutiérrez facendo de veterano, de preso que leva moitos anos preso. Miguel Herrán, que é o protagonista, era un contable que empezou a traballar para unha familia franquista e fixeron creer que el roubara a pasta desa empresa, entón levano preso. E é unha peli que reivindico para ver porque nos dá unha visión de como era esa modelo durante o período de transición. Pasoume a min un pouco semellante tamén con outra peli carcelaria que é Celda 211, que a podedes ver ainda que non mirades a 1, a 2, a 3, eso non tedes que chegar a eso, perdón, que con Antonio Resines, que fai como de policía violento, de policía corrupto, e a verdade é que non estáis pensando en Los Serrano en ningún momento, cando ves a peli, non lles amenaza cascovilla a ningún dos presos. Que danos conta tamén que no cine carcelario sempre hai uns arquetipos como moi falábamos antes do negro máxico, pero realmente o preso veterano que leva ali toda a vida, que as conoce todas. E o yonki, Luis Zaera, en Celda 211, cando chega, dice tenía un tumor como un kiwi. Esa frase quedoume na... Amigo de mala madre, hai aquí un notas. Bueno, pobre perdón, técnico de son. O axente de cine español debe de ter na súa axenda unha páxina que poñen tíos chungos. A ver, temos a Luis Zaera, pero está ocupado. Bueno, e despois tamén está ese momento estremecedor da película na que aparece Luis Zaera e di me llamo Luis Zaera e mi tierra Galicia está empezando. É un fragmento que me sale en YouTube cada pouco, ¿no? Sí. Mellores momentos de Celta de Centro. Papel magnético de Luis. No, desta peli o que me acojona é o momento no que piden gambas e collen o soplón da prisión e lle fan comer as pieles. Hostia, bueno, algún no barrio hai no que parar porque non o faga de motu propio, Bueno, pasamos entón a falar de... Sí, vamos a parte de coño. Bueno, bueno, super... Hasta ahora fomos... No, pero temos un listado de películas que nos molaron porque salen cadeas atípicas de dis, buah, como mola... É moi difícil de decir isto sin que parezca raro, pero buah, como mola esta carta, ¿no? Sí, de cousas fora do común e tal. Se queredes empezo eu. Sí, empeza a dar. Porque quero falar, dun peliculón tamén extremo, seguramente, do mellor que nos deu o sétimo arte, non? Nos seus 100 e pico anos de historia, que é Cara a Cara, non? Con Nicolas Cage e John Travolta. Pois esta escena na que cambian as caras, polo visto xa nin a voz, nin a altura, nin a complexión, xa te confunden co outro, non hai... Pois nesa peli hai un momento no que están no cárcere, o que o... Claro, o personaxe de Nicolas Cage, cando xa se supón que John Travolta, que a cara de Nicolas Cage, está no cárcere, é un cárcere que me chama moito a atención por... Vale que nese mundo de... Que viría Nicolas Cage preparando o personaxe de buah, e agora son John Travolta. Buah, como pensaría John Travolta actuar? Non, porque, peor aún, porque é como actuaría John Travolta facendo de Nicolas Cage. Porque o que fan é cambiarse a cara para infiltrarse como outro. Sí. Entón, Nicolas Cage interpretando a Nicolas Cage interpretado por John Travolta está no cárcere e teñen como... a ver, a peli, quitando das caras,
tampouco é nun contexto de ciencia ficción, é o presente, o que pasa que existe. Entón, que os metan... Hai unha tecnoloxía que che permite cambiar a cara, pero fora deso... Pero fora deso, non, pero claro, pero quero dicir, non hai tecnoloxías, non ves outras tecnoloxías tal, pero logo o cárcere é como unha especie de mazmorra tecnolóxica que teñen como unhas botas magnéticas que cando hai un motín na prisión lles pegan o chan e non se poden mover, unha cousa rarísima, a verdade, me molan estas cousas. A miña prisión bizarra favorita é o que eu denominei, todos denominamos o planeta Ourense das crónicas de Riddick. Porque nas crónicas de Riddick hai unha prisión que está nun planeta que hai non sei cantos soles ao redor do planeta, entón hai momentos nos que hai temperaturas extremas de menos 30 graus, pero cando che dan... Ese momento chamase noite. É a noite en Ourense, pero cando che dan todos os soles á vez, ves que vai ardendo o planeta afeito e ves como a luz do sol trae lume hacia ti. Entón, a prisión está no núcleo do planeta e se intentas escapar, tes que ir xusto ao pasiño do que vai o lusco-fusco para que nin te torres, nin te quedes congelado. Entón, pareceme a mellor prisión da ciencia ficción. Paco, cal é a tua favorita? Podemos dicir que esa prisión é onde inventaron o chiste de 0 grados, nin frío nin calor, non? Sí. Nesa prisión, cuidado, que se te atopas con Riddick, recordar que te pode matar cunha taza. Que eso é algo... Sí. Bueno, eu vou falar dunha... Hai un xénero, un subxénero tamén que vamos a falar hoxe de varias, que son as prisións a ceo aberto, é dicir, son os espazos que son prisións, pero que realmente non é un edificio, sino que están metidos ali os presos, como a quen di, hacinados. Eu vou comentar... É unha reserva de presos. Neste sentido, ainda que non teño moi claro se alguén quería falar dela, pero se non xa vou facer eu, porque unhas miñas pelis favoritas, en Rescate en Nova York, Escape from New York, 1997. 1997, é dicir, unha película do ano 81 que está ambientada no futuro, para o futuro do 97. En ano 97 Nova York foi convertido nunha gran cárcel. Eso a mí parece na hostia, tío, de joder, hai tanto crime en Nova York que decidimos que é a cárcel. Sí. Tireo cárcel xa. Directamente... Que fai que o Nova York se vaya... No, eso estás confundindo ca segunda. Vale, será a segunda. Entonces, creo que Manhattan, concretamente, é a illa de Manhattan, a prisión. As pontes mínanas, cerran as zonas así por mar tal con muros, e simplemente pois os presos métenos aí. E que sucede? Que nunha... O mercado se autorregula. O avión do presidente dos Estados Unidos é derrubado e cae dentro de Nova York. Entón os tipos din, hostia, temos un problema porque iba con maletín dos códigos dos misiles atómicos. Entón hai que enviar o tipo máis duro que hai neste universo ali a rescatalo. O tipo máis duro que hai neste universo, evidentemente, é Kurt Russell. Non podía ser ningún outra persona. Traía unha cinta, vouche levar ao contrario, traía unha cinta para poñer na ONU. No, eso... Sí, e cambia... Se cambia a cinta, que pasa que... Cambia a cinta. Sí, é certo, pero tiña un maletín cos códigos. Sí. Bueno, po caso. Bueno, do caso que ele infiltrase en Nova York para rescatar o presidente, e faino dunha forma que me resulta especialmente divertida despois do 11 de setembro de 2001, porque el chega nun planeador e deixao encima das Torres Xemelgas. Sí, é unha cousa que no ano 81 existían as Torres Xemelgas, e no ano 97 e tamén pensaban que ainda iban a existir. Spoilers, acertaron porque ainda existían no 97. Valle quitando marchas que está grabando o Concello de Lugo. Pero se chega a chamarse 2002 Rescate en Nova York, xa sería pois históricamente pouco fidedigna. Bueno, esta peli está moi guai porque eu non sei se vistes unha peli que se chama The Warriors, que é dos anos 70 ou 80, penso, que é como un mítico de cine pandillero estadounidense que é a peli que inventou poñer unha botella de Coca-Cola nestes tres dedos para facer exactamente. É unha peli que inventáis. Pois nesta peli que hai un grupo de pandilleros e tal que se enfrentan nunha noite especialmente violenta polas ruas de Nova York por unha cousa que pasa. Pois esta outra peli de Kurt Russell e John Carpenter, Rescate en Nova York, un pouco como que bebe deso, porque tamén Nova York está dividido nun montón de territorios de bandas rivais que compiten entre elas, pero todas elas lles rinden pleitesía un tipo que se chama O Duque, que notas que vai vestido como de Napoleón, e leva un coche, unha limusina con dúas lamparillas. Os focos da limusina, en vez de ser focos, son unhas lámparas que ten ali. E con eso vai todo chanante por Nova York adiante de procesión. Pero as bandas molan moitísimo. A mí me gustaríame que os criminais fosen así na vida real, sabes? Que se organicen e di, pois non somos a banda, non somos a banda que vai vestidos de xogadores de béisbol, non somos a banda que vai con chalecos de indio. Los con chalecos reflectantes, que non cabía na casa.
Bueno, pois Os franceses se fixeron iso. o tipo este que infiltra na prisión a ceo aberto en Nova York e a Carl Russell que se chama Snake Plissken. E nada, é unha peli así, é moi pulp, moi absurda, pero está moi ben. É a época guai de En que andaría metido o tal Serpiente Plissken, porque claro, chegas, o tipo métese en Nova York, que son todos criminais, e todos os criminais cos que se atopa din, hostia, Serpiente Plissken, o coñecían todos, Se non están a seguir, eu estou esperando que faga a terceira. A min encántame como engaña. E hai dous detalles de secundarios que despois tamén me gustaría mencionar e de que digades que os secundarios non son tan míticos. A min encántame como engaña. Dice, puñamos un virus tochísimo e se non faz a misión vas morrer. Acaba a misión e dice, no, tiñas gripe. Eres moi listo para ser un delincuente, pero... Na segunda parte desta peli, que é Rescate en Los Ángeles, é tamén unha prisión. Sí, é o que dicía, houve un tempo... Sí. Non, o sea, unha prisión, pero é máis, aínda máis distópica que na primeira, digamos. Sobre todo o CGI, é máis distópico. Bueno, No, pero nesa película surfea un tsunami. Gustaríame salientar aquí o tema dos secundarios desta película. Porque Solamente aquí. o poli que o manda ali é Lee Van Cleef, joder. Lee Van Cleef, el bueno, el feo e el malo, o vaqueiro, mitiquísimo. É un momento bizarro no que se atopa con un transexual que antes tiña outro nome. Pero eso na dúas. Senador. Na dúas, sí, pero estaba falando da un. Vale, perdón. E o presidente de Estados Unidos da primeira parte, non me acordo como se chama o actor, tío, pero joder, era Blofeld nas pelis de James Bond, nas antigas, Sí. tal, e era o psiquiatra das pelis de Halloween, de Sí. Myers, quero dicir, era un tío bastante... Doctor Iba a decir o Dr. Loomis, pero non se chamaba Dr. Loomis, non me acordo como se chamaba. En Halloween é Dr. Loomis. Non, pero digo actor. Ah, o doutor chamase Dr. Loomis. De nome doutor, de apelido Bueno, nada, é unha película moi recomendable, Rescate en Nova York, porque además eu creo que a mítica é unha película que foi despois imitada ata a saciedade en cómics, en outras películas, en videoxogos, incluso hai varios que parten dunha premisa moi parecida que me chama a atención. Hai un videoxogo, non sei se coñecedes, de rol dos anos 2000, Gothic, que deu lugar a unha saga, pois é un mundo de fantasía, en plan idade media fantástica, na que os presos son enviados a un vale encantado a picar mineral para entregarlle ao goberno. Pero é unha sociedade autoxestionada Unha por presos. cúpula que non che permite salir. Que tal, e en plan, hostia, eu xoguei ese videoxogo, encántame, e estaba xogando pensando, joder, son este Plisken no medievo, tío. Bueno, nada, un detalle. Bueno, Fer, algunha recomendación? Tócame cárcel a mí. Sí, bueno, eu quería falar de... Bueno, temos aquí varias anotadas, non sei canto tempo temos. Non, quédanos 10 minutiños e despois despedir. Vale, pois quería falar de Fortaleza Infernal, que é unha peli bastante cutre, tengo que dicir. Unha peli, o que pasa que é unha peli de Christopher Lambert, que este fulano que parecía que sí, pero non. De Los Inmortales, non sei se os acordades de esas pelis. Home, non. Vamos a acordar de todas esas. Claro, eu a película esta teño moi metida na cabeza porque a vin de pequeno e aterrorizoume, non? Porque era como un cárcere tamén do futuro, no que os metían nun sitio, e os tipos estaban completamente aillados, non podían ver a luz do sol, e non podían saber nunca que hora era fora, cousas así, e o mellor é que lles metían como un chip no bandullo ou algo así, que lles estoupabas, o sea, podía facerse estoupar en plan remoto, pero igual era tamén que non podes cruzar a liña amarilla ou che estoupa o chip, non? E hai un que tolea e intenta escapar e ves como que se lle fai aquí unha... Que seguro que o vexo agora é unha mierda, como Non está é feito. contra un suicidio como estás contado. Sí, pero vese que como que lle sai unha pelota aquí se lles fai no bandullo e estoupa e dá moitísimo asco. Eu acórdome, ademais... Como cando te pasas co cocido. Parte do... O boteno sentoume, man. Eu, aparte que unha parte que recordo moito é, claro, a peli toda vai de que fan un plan de escape e teñen unha forma de quitar o chip que é a un que morre retíranllo e ven que ten unha especie de rollo de imán. Entón usan o imán para no bandullo do outro irllo sacando así para arriba e ves que vai e veis que se vai botando para fora, non así, é un pouco como xogar a operación. Pois nei, coas tripas, Joder, eu de neno estaba como... recordome moito da peli. Seguro que vexo agora unha trangallada que te cagas, pero... é mellor que quedes correcto. Sí. Eu, antes de que nos despidamos, quero facer alusión tamén a Nicolas Cage, Oh, que ben.
tamén a Nicolas Cage. Fai moito que non falamos del. Vale que non é unha presión moi especial, porque estános cambiando de sitio, pero é que a idea de vamos a meter os presos nun avión, cambiarlos de sitio, e ademais coller a todos os secundarios míticos do momento. Paco, podes fazer alusión aos que queiras, sei que che gusta. Onde está John Malkovich. Steve Buscemi. Steve Buscemi facendo de perturbado. Bueno, Steve Buscemi facendo Steve Buscemi. A ver, é que o pobre Steve Buscemi de pouco máis pode facer, tamén che digo, porque ca cara que me ten home non... E eso, xente... Que maravilla de peluca leva Nicolas Cage. Que non se lle move en ningún momento. E o coello que ten Nicolas Cage para regalarlle a filla, porque era o seu último día como preso e cambiaron de sitio. Que digo eu, se lle queda un día como preso, Paco cambiar de sitio. Bueno, porque empezaban a pintar ese día, eu que sei... Quedaballe un día para xubilar. Pero era como poli, non? Sí, porque ele era... O argumento él era militar ou policía no momento dado. Por certo, de Michael Bay, a película, por suposto. Métese ca súa muller e el di, pois vou matar a todos estos a hostias. Me matas a hostias. E claro, pues levante preso, tío, que querías? Mola moito que o tipo está como, ve que hai lío aí no transporte, non a liar, que é o meu último día, O neto mandalles unha nota á policía tirando un cadáver polo avión. Bueno, a ver, eso é unha copia de Die Hard. Tranquilos, son Nicolas Cage, está todo controlado. Quen é o que fai de poli? John Cusack, creo, non? John Cusack, mola moito o momento no que lle atan o coche o avión e vai o avión co coche colgando, grande, que vai como así de... Eso é o que máis me acordo. Eu creo que con isto podemos ir pechar. Eu gustaría de todos sitios, como temos un poquinho de tempo, temos un micro arriba de pé. Eu non sei se algún quere vir aquí a compartir algunha... Oxe que temos... Pois iba pensado, porque quería facer un regalo para pechar. Moi ben, Bueno, máis que un regalo, regalos envenenados. Vou retar a ti... Pero un segundo, se alguén, este é o momento, se alguén quere falar dunha peli de cárcere, pois nada, levantei a man. Dunha peli en general. Se alguén viu Gladiator 2 e a quere comentar... Este directo fixémolo hai un ano en Vigo e gracias a un fulano que subiu descubrimos los 7 magníficos del espacio. Sí. Ben, para ti, Fer, traioche un regalo de cando estive en Sitges, compreicho DVD de Dr. Mordrid, que é o Doutor Extraño de cando tiñan os dereitos para fazer a peli de Doutor Extraño, pero rodaron demasiado despacio e caducaron os dereitos. Así que sacaron como Dr. Mordrid. Pudiendo chamarlle Doctor Raro. Que maravilla, non sei se se ve aquí. Bueno, moitas gracias, Paco. E para ti, Paco, trouxenche Galaxina. Ostras. Que non sei exactamente de que vai. Sale un coche de policía do espacio na contraportada que foi o que me convenceu a traerche semellante a frente. Jo, gracias, Paco. Non... Espero que Pereiras te pindi. e as comentemos. Pero esto es un episodio. Doctor Mordrid ha llegado a la Tierra y planea usar sus ilimitados poderes para liberar una horda de infernales demonios que devorarán y destruirán a la humanidad. Una maravilla. Esto É o teu que di por detrás. O meu di que un cohete de la Policía Espacial surca el infinito buscando delincuentes. En su interior viaja en la hermosa Galaxina, un robot con sentimientos y cuerpo de Playmate. El sargento Thor, un atractivo y experimentado piloto. Paco, este porno. Al que le gusta hacer ejercicio semidesnudo y con un puro en la boca. ¿Cómo? Y que está enamorado de Galaxina. Buzz, un cowboy espacial joven y ligeramente alocado. Y el capitán Cornelius Boot, un tipo poco cuidadoso con su aspecto y de un parecido más que asombroso con un personaje de Nintendo llamado Mario. Sus vidas correrán peligro cuando se les encomienda la arriesgada misión de viajar hasta Altar 1 en busca de la Estrella Azul, un mineral que posee en su interior la energía de las estrellas y que al nombrarlo suenan coros celestiales. Bueno, esto va a ver hoy mismo, ¿eh? Pero cuidado, que estoy viendo aquí miniaturas que hay dinosaurios. Pero en esta hay un coche de policía espacial. Qué maravilla, muchas gracias. Ben, alguén se atreva a falar de alguna peli que lle mole. Entonces, esto como en misa, podemos ir... Sí, bueno, pues estaba bien recordar quién somos, donde nos a topar, ¿no? Sí, dale tú eso, que eres un cargo público. Somos eso que está aí. Nostromo, como de aí, a que saia aí é replay, por se alguén non viu, por se alguén non... Sí, e a verdade que estamos xogando con lume porque van xa 3 tempadas nas que mantemos un logo cuxos dereitos de autor evidentemente non poseemos.
Nada, somos un podcast de cine, estamos tendesnos disponibles en plataformas de podcast como iVoox ou Spotify, e tamén en YouTube, onde temos vídeos, pois se vedes que vernos é algo que vos... Bueno, estaredes vendo este vídeo probablemente. En algún momento, sí. Agora tamén subimos vídeos spot, de todos xeitos, Sí. E nada, convidamos vos a que lle botedes unha hallada e nos dedes un dislike se veces que o merecemos. Agardade antes de marchar que damos pegatinas tamén. É verdade, teñen pegatinas. Sí. Nada, moitas gracias tamén moitas gracias a vos por vir e moitas gracias O ao Concello de Lugo, Ponte de Relo Espacio, e a Costa de Brogan, non? a Mesa de Breogán, a Asociación de Róxogos de Mesa e outras fricadas que andaremos aquí por Lugo montando máis historias, salvo que nos desconstituyamos ou algo, que algo tamén pode pasar. Así que nada, pues moitas gracias por vir, rapaces, e que pasedes unha boa fin de semana, que ainda estamos empezando. Moitas gracias.